Vamos facer vela, kayak ou windsurf son algunhas das actividades que hoxe practican os rapaces que participan no campamento urbano Amencer de Ourense. Para facelo, foron ata o Club Náutico de Castrelo de Miño nunha xornada na que ademais celebran o Día da Natureza, Noé. Hola de novo, como vai esa xornada tan acuática? Ola de novo, Almudena. Pois agora mesmo estáse preparando para sair o segundo grupo de rapaces deses 50 que hoxe chegaron ate este Clube Náutico de Castrelo do Miño, pois para celebrar ese Día da Natureza no marco dese campamento urbán que a Asociación Amencer celebra cada ano. Pero para afondar un poquinho máis nas actividades que están practicando hoxe, nas que están practicando ao longo de todo o campamento, temos conosco a Adrián, que é un dos seus coordinadores. Adrián, moi bons días. Hola, bons días, que tal? Cal é o obxectivo que perseguides con este campamento? O obxectivo do campamento urbano, o obxectivo xeral é que os rapaces poidan disfrutar dunhos días na cidade de Ourense, que é unha cidade que xa vai bastante calor de por sí, entón que poidan coñecer a cidade, coñecer nova xente, novos amigos e sobre todo aqueles rapaces que non poden pagarse un campamento, pois que poden ter unhas actividades de tempo libre no verán. Hoxe celebrades o Día da Natureza, non? De que xeito? Pois agora mesmo temos 655 rapaces repartidos por distintos concellos da provincia de Ourense, pois eso, gozando un pouco da natureza, inculcando un pouco o respeto por ela, coñecer distintos concellos, como pode ser Maside, onde nos encontramos aquí, ou pode ser Castrelo de Miño, Allariz, distintas localizacións, vamos. E hoxe aquí, en Castrelo do Miño, neste Clube Náutico, demostramos tamén que aquí en Ourense podemos disfrutar dos deportes acuáticos. Claro, sí, non somos tan afortunados como outras provincias e non temos mar, pero sí que temos unhos enclaves perfectos para practicar deportes como pode ser aquí en Castrelo de Miño, este deporte gimnástico que van a practicar piragüismo, kayak, cos rapaces, outros deportes que van a practicar fan aquallín en distintas piscinas das cidades, van a facer rotas de senderismo por todos os enclaves. E pola noite tamén hai actividades, hoxe tamén hai festa. Sí, nós o que temos é que queremos facer unha actividades hasta 15 anos polas mañás e despois polas noites facemos dende 10:30 a 12 un campamento xa para máis xente moza, non? A partir de 15 anos en diante. Temos actualmente 155 participantes nestas actividades e dende todas as noites son noites de festa, vamos, basicamente o que queremos conseguir. Hoxe é o Día da Natureza, pero este campamento está aberto ata o día 11, que outras máis actividades tedes programadas? Pois esta noite, por exemplo, os rapaces máis pequenos van a dormir con nós, a semana que ven comezaremos o luns co día que chamamos a Boa Xente, onde visitaremos distintas entidades que traballan a prol de outra xente para que menos, en situacións desfavorecidas. Nada, hai unha xuntanza con Vigo, probablemente o día seguinte. Unha última preguntiña, 655 rapaces, 29 edicións xa do campamento, moitos deses rapaces estranxeiros que están aquí en Galicia pasando vacacións, supoño que todo iso mostra que o campamento é todo un éxito, non? Sí, cada ano temos máis participantes, este ano temos moitas nacionalidades distintas no campamento, temos incluso rapaces que veñen de vacacións a Ourense e participan no campamento e claro, cada ano é un éxito, ir medrando é unha gozada. Pois moitísimas gracias por atendernos. Imos falar co rapaces, a ver que opinión teñen eles. Gracias vos. Bueno, falábamos de 655 rapaces, Almudena, algúns deses de rapaces de fora de Ourense, sudamericanos, franceses, italianos. Nós escollemos un grupiño de Ourense por isto dos idiomas, imos falar con eles a ver que tal o están pasando. Hola, moi bons días. Bos días. Vos non sodes novos no campamento, repetides, non? Sí. Supoño que iso mostra de que o estades pasando ben. Sí. Que actividades fixestedes agora pola mañán? Kayak e pedaletas. E que é o que máis vos gustou das dúas cousas? Son as dúas moi cansadas, pero as dúas están moi ben. Pero entretidas, non? Requiren esforzo, pero supoño que pasastedes ben. Sí, o pasamos ben cos amigos. Algúns de vos tedes preferencias en estas actividades? O kayak, o pedaleo? O kayak é mellor, gustame máis. Dicíades que tiñades que ir máis coordinadas, non? Sí, porque senón non das irado. Algún daba algún que outra reviravolta? Sí. Vos pasadelo ben, os rapaces que nos estén vendo nas súas casas, recomendades aos rapaces que agora no verán pois acheguen a campamentos como este? Sí. Que lle diríades? Non sei, que viñeran porque é un campamento moi divertido e pásalo moi ben. E moitas amistades.
Campamento urbano refresco do verán. E ademais é gratis, hai que dicilo. Sí. Bueno, pois insistimos no que vos decíamos ao comezo do programa, Almudena, se hai algún rapaz ourensán ou que este en Ourense pasando vacacións que non saiba que facer daqui ao próximo 11 de agosto, que saiba que está a tempo de apuntarse a este campamento urbano da Asociación Amencer e participar en algunha das moitas actividades que hai programadas. E se estades por aquí, por Castrelo do Miño, este fin de semana, a Festa da Anguía, así que por opcións non é.